Bueno, estamos todos, empezamos. Bueno, todos estamos. Falta un compañero. O Conde. Conde Pepe está. Falta Pepe que non pode ver, non? No. Bueno, pues entón empezamos coa convocatoria deste pleno extraordinario e urxente. Entón, bueno, como primeiro punto do orden do día temos precisamente a ratificación da urxencia porque estamos a fora de plazo coa conta xeral, como intentei aprobada canto antes, agora venen días festivos ademais, se non poder facelo hoxe, habería que esperar a semana que vene, son varios días e calquera día que se poida aforrar, como xa falábamos o día da Comisión Especial de Contas, pois está ben aforrarlo, porque aí a urxencia desta convocatoria. Intervencións por urxencia? Bueno, nos levamos xa prácticamente desde que se constituiu a corporación avisando de que os plazos iban correndo, entendemos que ten que ser publicado canto antes e canto antes mellor. Nos tamén estamos na mesma línea do Partido Popular dicindo que non teríamos que prestar unha convocatoria urxente, que é esa vara de medir para o Partido Socialista neste Concello, agora con este grupo de goberno. Cada vez que se presenta algo por urxencia parece que non ten que ser por qué, pero a diferencia vamos a deixar clara e palmaria de que nós non vamos a xogar a iso e o que nos interesa a nós é que isto funcione e que se aprobe a conta xeral, por iso vamos a votar por urxencia. Penega? Non hai que Votamos entón a ratificación da urxencia. Votos a favor da urxencia? Bueno, pasamos entón ao punto 2, unha vez ratificada a urxencia e máis de 7 votos. Pasamos ao segundo punto, que é a aprobación da conta xeral. Foi xa ditaminada na Comisión Especial de Contas, foi ditaminada por unanimidade. A conta xeral, bueno, recalcar que señalar que arroxa un resultado nun remanente tesourería negativo de 119.237,85 euros, o cual conleva ter que tomar certas medidas para poder compensar este dato. Foi ditaminado, como digo, xa na Comisión Especial de Contas e xa ali se comentou e debateu da conta xeral, en calquera caso, tedes a documentación agora cada vez a vosa disposición. Se queredes comentar algo, Partido Popular. Faláramos xa na comisión de cal iba a ser o mecanismo, se tiña pensado cal iba a ser o mecanismo de compensación deste resultado negativo, dixerades que estabades estudiando, non sei se se adoptou alguna decisión ao respecto, entendo que non, polo que decides. Polo demais, pois, bueno, un trámite que entendemos que hai que facer, pero supoñemos que estará feito en función da normativa aplicable. Tamén nos gustaría comentar que este é o terceiro pleno extraordinario que temos este mes, ainda que ningún dos tres estuvemos a totalidade da corporación, por intempestivo das horas, que pensamos que hai que intentar evitar esta forma de funcionar. Levamos xa uns meses e creo que xa é hora de que podamos cumprir cos plazos e facer as cousas en tempo e forma. Entonces, instámoslle ao Goberno a que actúe en ese sentido. Ben, Partido Socialista? Pois nós tamén temos algo que decir respecto a eso, que cando estaba vostede na oposición que estaba con os extraordinarios, ahora non solamente está se convertindo nunha norma simplemente porque non se dedica o tempo necesario a traballar no Concello, e está clarísimo porque hai un montón de cousas que quedaron atrasadas que se viñan facendo desde fai moitos anos para atrás, no mes de novembro, e ahora mismo non se fixeron, e efectivamente dicir que, bueno, que non, que a ver si conseguimos señalar os plenos na fecha e no horario habitual para que podamos vir todos. E con respecto a ese sinto, pido disculpas, pero si quería vir, tiene que vir así.
E con respecto ao remanente de tesorería negativo, efectivamente, ven arrastrando o Concello desde hai muitísimos anos o remanente de tesorería negativo. Neste caso, é unha boa noticia que solamente sea 100 e pico de mil euros, porque a vez que nos tomamos posición do Concello eran casi 600.000 euros de remanente de tesorería negativa que viñan do goberno PP e BNG, e que non é desculpa para que se siga traballando nese sentido e conseguir que non se teñan que tomar medidas máis drásticas con respecto ao Concello de Muros. Pero vamos a votar a favor, por suposto, da aprobación da Cámara. Venga. Non, eu penso que o no seu día se foi falado, non é unha cosa. Bueno, pois nada, con respecto aos plenos extraordinarios, no mes de decembro non hai pleno ordinario, é o segundo pleno extraordinario, eu creo que non se me olvida non o terceiro, houve un para o PO, e agora este. Non poda selección. Son Se dos, vai inevitable. claro, pero o das eleccións é inevitable, Pero é mal. o do POS e o do PAS, ao rematar o prazo 18 de decembro, pois sí que se podía ter feito con anterioridade, pero todos sabedes que é difícil facelo con anterioridade. Para facelo no mes de decembro ten que ser necesariamente a través de un pleno extraordinario. E con respecto á conta xeral, pois, bueno, temos os medios humanos que temos, sabedes que estamos sin interventora, que hai unha interventora accidental que fai todo o que pode coa axuda da Diputación, pero iso non ralentiza moito o funcionamento de todo o departamento de intervención. Atopouse ademais con problemas para dar feito a conta xeral, porque había erros que tiñan que resolver, que é máis difícil resolver cando non é interventor e está además de xeito accidental. Entón, bueno, iso é o que conlevou o retraso. De todas maneiras, procuraremos que os plenos extraordinarios sean os menos posibles e, sobre todo, extraordinarios e ausentes. No mes de decembro, insisto, non hai pleno ordinario, de aí que sea máis fácil que haxa algún pleno extraordinario neste mes. Mais, hai un segundo turno? Non? Si, nos queremos tamén deixar de manifesto que nos olvidamos en primeiro turno que non solamente é que as disculpas que vostede pon de que o pleno que non hai interventor nin todo eso, porque nós temos que recordar que estamos acabando o ano que termina a semana que ven e o primeiro pleno onde a aprobación dos outros está a acta sin aprobar todavía. Entón, iso creemos que é unha deixadez e unha falta de todo con respecto ao goberno municipal. Pensar que está sin aprobar, que estamos en decembro. Algo máis? Non, nada máis. Senegal? Nada, nos instamos ao goberno municipal que se consideras que é algo importante por aí que aprobar, que fagades canto antes, polo que pode pasar. Pois así o faremos en canto as actas efectivamente están sin aprobar, precisamente porque lle queríamos dar a oportunidade a vostede de que pudera acordar, debatir co secretario que estivo no seu momento no pleno o contido da acta, pero cambiaremos o procedimento e o faremos de outro xeito, non se preocupe. Seguramente non lle guste tanto como a do de agora, pero non haberá problema e non pasaremos tanto tempo sin aprobar as actas ou polo menos sometelas a votación. Pasamos entón á votación do punto segundo, aprobación da conta xeral do exercicio 2014. Votos a favor da aprobación? Polo menos. Moi ben. Bueno, pois isto é todo como está remata o pleno. Moitísimas gracias e felices festas. Igualmente, todas. Eu ano tiña que ser cousas boas para todos. Sí, señor.